xoves 29 de xaneiro de 2026. Punto primeiro, na orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 27 de novembro de 2025. Alguna alegación? Denegar? Popular? Aprobada. Punto segundo da orde do día, alta de bens no inventario de bens e dereitos municipais, expediente 1/2026 ALT. Bueno, entón, en canto a este expediente, esta proposta, se trata de incluir no inventario pois estas parcelas que son da área na que se actuou ali na zona da azucreira, non? O mellor trámite, como poden ver, son 6 parcelas, se non me equivoco, na proposta, que pasan a formar parte do inventario municipal. Se teñen alguma cuestión? Un procedimento bastante longo, con bastante documentación e estamos de acordo con que se incluya no inventario. Pues sometemos a votación toda esta proposta, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Punto terceiro da orde do día, aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2026. Ben, logo dun período de negociación cos grupos, se trae a seguinte proposta. En canto a gastos correntes, da achega provincial 2026 se incluirían 19.743,01, da achega provincial 2025 7.091,69, e isto dá un total para gastos correntes deste post de 26.834,70. Por outra banda, no financiamento de investimentos da achega provincial 2026 incluiríamos o afirmado e acondicionamento do vial entre a AC 242 e o núcleo de Sande, que ten un orzamento total de 104.588,01, e tamén a rede de saneamento no lugar de Queiruga, cun orzamento total de 159.973,75. Isto daríanos un subtotal de 264.561,76. En canto a achega provincial de 2025, para investimentos financieramente sostibles, incluiríamos as seguintes obras: rehabilitación de vial de Rial a Rumille, un orzamento total de 92.930,86, a mellora de viario de acceso ao Colexio Rosalía de Castro, un orzamento total de 61.398,23, e a pavimentación nos núcleos de Anteportas e Pedroso do Vendaval, un orzamento de 140.114,58. Isto daría un subtotal de investimento de achega provincial 2025 de 294.443,67. E en total, pois nos iríamos a eses 585.840,13. E en canto ao plan de complementario para o ano 2026, incluiríanse as seguintes obras: mellora na rede de saneamento de Padrón, un orzamento de 48.399,66, saneamento no lugar de Pedroso do Vendaval, un orzamento de 167.027,66, afirmado de acondicionamento do vial entre a AC 242 e o núcleo de Outeiro, en Carcacía, un orzamento de 56.387,79, a renovación do firme en diferentes viais na contorna do canal do río Sar, un orzamento de 162.387,92, o parque infantil e área biosaudable en Pousada, Carcacía, un valor de 83.293,24, beirarrúas na travesía de Iria, un orzamento de 87.354,57, pavimentación de pista en Estramundi e outros, un valor de 48.399,99, redes de abastecemento e saneamento de a escravitude, con valor de 228.622,32, pavimentación de pista en Herbón, un valor de 174.226,39, reforma interior do Salón de Plenos do Concello de Padrón, un valor de 73.947,99, arranxo do campo da Festa da Ponte, un orzamento de 160.157,49, afirmado e acondicionamento do vial en Pousada, un orzamento de 51.613,25,
Reurbanización da Rúa Corredoira da Barca, un importe de 356.503,39. Rede de abastecemento na escravitude, un orzamento de 229.832,26. Execución do itinerario peonil accesible no Camiño de Santiago a seu paso pola escravitude, un valor de 427.546,48. E reurbanización da Rúa Castelao, un orzamento de 796.716,18. Un total de 3.152.416,58. Estas son as obras que se tivo ben incluir nesta proposta, e agora abrimos, por tanto, unha quenda de intervencións. BNG. Bueno, puntualizar que as obras colocadas no complementario todavía están por negociar a orde de prioridade nas obras. Si é certo que se negociou a chega do 2025 e a do 2026, o único pedirlle ao goberno que encargue os proxectos do resto da rede de saneamento que temos falado moitas veces dende o inicio do mandato, que non están feitos, e se non están feitos non poden entrar na negociación para ningunha chega de ningún pos, sexa do 25, do 26 ou de vindeiros. Creo que hai que facer unha aposta firme, grande e atrevida na renovación ou en facer, onde non existe, unha rede de saneamento acorde ás necesidades das vivendas e da poboación actual, tendo sempre en conta a posibilidade que debería ser de aumento de poboación, porque é unha das carencias, desgraciadamente non é a única, pero é unha das carencias máis graves que ten o conxunto do concello. Moitas grazas, señor Rodríguez Conde. Moi ben, como usted ben dicía, negociación, sí, hubo negociación, hubo participación con os distintos grupos políticos que conforman este pleno, esta corporación, e creemos que é o camiño chegar a acordos, sobre todo cando se trata de plans ou calquer subvención que poida atender, pois, entre todos, atender o maior número de veciños. Si que o que pedimos para os sucesivos casos, por exemplo, o POS, que sabemos máis ou menos cando é o tempo, pois, que un pouquinho máis de tempo, sabemos que as circunstancias, en este caso, era o normal que se aprobara aí a principios de febreiro, pero debido que non estaban os servicios técnicos para esas datas, se meteu un pouquinho así asustado, pero para os sucesivos plans ou subvencións nas cales se dé a participación aos grupos de oposición, intentar telos un pouquinho con máis tempo para nós poder, agora xa temos o compromiso de presentar obras para que ustedes poidan facer os proxectos e poder despois sentarnos a poder plantexar cal é o mellor, pois sinceramente desde o Grupo Popular consideramos que é unha boa opción ir as distintas formacións na man, porque que se vai a beneficiar son todos os veciños e veciñas de Padrón, e nós claramente como aportamos e como proporcionamos algún destas obras, pois claramente vamos a votar a favor. Moi ben, pois, se non hai ninguna outra intervención, sometemos a consideración do pleno esta proposta. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto cuarto da orde do día, moción presentada polo BNG para facilitar o acceso á vivenda no Concello de Padrón. Para defendela ten a palabra a voceira do BNG. Adiante. Bueno, a situación actual no acceso a vivenda en Galiza é preocupante por unha falta de planificación e previsión.
En todo o país observamos como soben os prezos tanto para comprar como para alugar, mentres descende ou desaparece o acceso á vivenda e á vivenda pública. Pese á Constitución de 1978, artigo 47, ou a actual Lei Estatal 12/2023 de 24 de maio polo dereito á vivenda, que xa di no preámbulo sobre as vivendas sociais que o parque de 290.000 vivendas sociais apenas ofrece cobertura a 1,6% dos 18,6 millóns de fogares que habitan no Estado, estamos no ámbito galego nestes últimos 14 anos nun páramo en materia de vivenda pública. Os datos falan por si sós e o Parque Galego de Vivenda Pública en alugueiro, que en Europa é do 9,3%, en Galiza non acada o 1%. Padrón non é alleo, por desgracia, a esta realidade. O esquecemento e abandono do noso rural tamén é a falta de vivenda digna para moitos colectivos que ven como escasean as vivendas fronte a un incontrolado boom de arroxamentos turísticos no noso concello e na nosa comarca. As distintas normativas sinalan xa as persoas mozas que teñen que atrasar a idade de emancipación polas súas dificultades para a incorporación ao mercado de traballo e o acceso á vivenda. Pero tamén Padrón percibe o drama de persoas separadas ou en risco de perda da súa vivenda, que sexan cales sexan as causas, persoas con poucos medios, persoas que teñen traballos temporarios no noso concello ou comarca, ou persoas inmigrantes que non logran atopar vivenda digna. Por todo isto, o Bloque propón ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno de Padrón a adoptar as medidas necesarias municipais para crear unha bolsa de vivendas novas ou de alugueiros sociais ou accesibles. E segundo, instar ao Goberno do Concello de Padrón, da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado a establecer liñas de axuda para a rehabilitación e creación de vivenda en Padrón. Muchas gracias. Señor Rodríguez Conde. Bueno, desde o noso punto de vista xa hai algúns plenos presentamos tamén iniciativas en ese sentido. A vivenda é un dos problemas que máis ten a sociedade, todo o que sexa en relación e aporte positivo e cumplindo con as normas estatais e autonómicas que hai, nos non vamos poñer impedimento e vamos a votar a favor. Muchas gracias. Bueno, pues dentro do grupo de goberno somos conscientes tamén de que este é o gran problema que ten Padrón, como ten, creo que o gran problema do país en este momento e, por tanto, pues, todas as propostas que poidan ir encaminhadas a mellorar esta situación pois son benvidas, non? Desde logo, dentro do goberno xa estamos traballando precisamente para esa regulación das vivendas de uso turístico, así como outras medidas para que se poida construir e que, pois, unha vez por todas, Padrón poida medrar de xeito ordenado e acorde coas necesidades que ten a poboación, así que, pois, tamén apoiaremos a súa proposta, señora. Non sei se hai alguna outra aportación. Sometemos, por tanto, esta proposta a consideración do Pleno. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto quinto da orde do día. Moción presentada polo BNG de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Ten a palabra, señora Rei. Dende o 29 de decembro de 2025, o sector agrogandeiro galego está a mobilizarse na demanda de reivindicacións xustas e, sobre todo, a favor da pervivencia do noso medio rural. As súas xustas reivindicacións baseanse no seguinte: rexeitamento do acordo da Unión Europea-Mercosur, oposición á proposta de marco financiero plurianual da Unión Europea e a reforma da PAC 2028-2034, reforma da Lei Cadea Alimentar e Garantía de Prezos Xustos, simplificación e desburocratización dos servizos públicos e das tramitacións das axudas da PAC, garantías sanitarias fronte ás enfermidades gandeiras, como é, sobre todo, o DNC. O pasado 6 de decembro de 2024 asinábase o acordo entre Mercosur e a Unión Europea. Tal e como xa tiña denunciado o BNG, este acordo está a causar unha fonda preocupación no sector agrogandeiro galego polas graves repercusións que vai ter a entrada de produtos agrarios procedentes da América do Sur, especialmente no sector avícola e no da carne de vacún. O acordo permitirá a entrada dun enorme volumen de produtos procedentes do outro lado do Atlántico para abastecer o noso mercado.
e deste xeito favorecerá o monocultivo e a especialización agraria de grandes extensións para o seu posterior traslado a miles de kilómetros. Trátase de prácticas completamente contrarias á descarbonización, á recuperación da biodiversidade natural, á soberanía alimentar e ao consumo de produtos de proximidade. Compre tamén destacar que os cultivos e a cría de gando se realizan en condicións moi diferentes, xa que se permiten prácticas, uso de plaguicidas, antibióticos, piensos, etc., que non cumplen os mesmos estándares que na Unión Europea e cuxos controis en orixe non son equivalentes. A isto hai que engadir que en moitos casos as condicións laborais da man de obra empregada non garanten salarios nin condicións dignas. Segundo as cifras publicadas, este acordo suporá a entrada anual de 99.000 toneladas de carne de vacún, 180.000 toneladas de aves e 45.000 toneladas de mel procedentes de Mercosur, sen arancéis. En Galiza prodúcense anualmente 95.600 toneladas de carne de vacún, das cales 23.000 están amparadas por a indicación xeográfica protexida Tenrera Galega, así como 215.000 toneladas de aves e 2.700 toneladas de mel. Se comparamos estes datos coa produción galega, observamos que este acordo supón a entrada na Unión Europea dun volumen de carne de vacún similar á produción anual de Galiza. E o que é máis grave, se cumprir ningún dos requisitos exixibles á gandeiría galega. No caso de mel, supón case o dobre da produción total de todo o Estado español, que se sitúa nas 27.400 toneladas anuais. No ano 2023 entrou en funcionamento a PAC para o novo período, coñecida como PEPAC 2023-2027. Neste ano 2025 xa se comeza a falar do novo período, en principio 2028-2034. A proposta inicial que se está a debater prevé un recorte de máis dun 22% dos fondos destinados á política agraria común para destinalos á industria galega. Parece que a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, prefire as armas aos alimentos, os tanques, as labregas e os labregos. Se xa a PAC nos últimos anos foi negativa para Galiza, é doado imaginar o que significará un recorte brutal deste calibre. Esta reducción do orzamento comunitario para o sector agrario suporía unha baixa de máis de 84.000 millóns de euros, o que, sen dúbida, traería consigo graves consecuencias para o agro, afectando de xeito moi significativo a Galiza. Para o BNG esta proposta é totalmente inaceptável, polo que demandamos a súa retirada e que se teña en conta como punto de partida a resolución aprobada no Parlamento Europeo a favor dun incremento dos fondos derivados á PAC. Dende o BNG demandamos que este incremento leve consigo unha distribución que teña en conta fundamentalmente as pequenas explotacións familiares, a permanencia no territorio, a loita contra o despoboamento, a remuda xeracional e, por suposto, unha mellora e ampliación dos servizos públicos e un desenvolvemento rural productivo e respetuoso co medio ambiente. A recente chegada ao Estado español da dermatose nodular contagiosa sitúa o noso país nunha situación de alto risco para a gandeiría, tanto de leite como de carne, que en vez de enfrontarse nos últimos anos a enfermidades emerxentes que provocaron importantes perdas nas explotacións, como a lingua azul ou H. Coa detención dun gromo en Cataluña e a vista da evolución da enfermidade nos últimos meses, compróbase que toda a prevención é pouca para unha patoloxía vírica cunha grande capacidade de contagio, tanto entre animais enfermos e sans, como a través de vectores como moscas, tabáns ou carrachas. Trátase dunha enfermidade cunha mortalidade que normalmente non supera o 10%, máis cunha morbilidade que pode acadar o 45%. Tendo en conta que se trata dunha enfermidade de categoría A, segundo a Unión Europea, cuxas medidas se encamiñan cara a súa erradicación, débese priorizar a prevención e a detención precoz, elementos críticos para reducir o impacto no caso dunha eventual entrada da DNC en Galiza. Non é de menor importancia lembrar as medidas de control nas explotacións afectadas, que inclúen a inmovilización e o baleiro sanitario, a eliminación dos animais sacrificados e dos produtos susceptíveis de transmitir o virus,
coas importantes perdas económicas que isto suporía para a gandeiría galega. Compre lembrar tamén que o sector gandeiro move anualmente millóns de euros no noso país, cunha facturación alrededor de 3.000 millóns de euros tanto no gando de leite como no de carne. É, polo tanto, vital que tanto o goberno galego como o do Estado actúen con determinación, dado que existe unha ameaza real de chegada da enfermidade, adoptando con urxencia medidas para evitar o contagio da DNC e para paliar os seus posibles efectos no caso de que se produza. Por outra banda, a Lei de Cadea Alimentar, lonxe de servir para regular os prezos a través dun sistema de contratación e dun proceso de negociación colectiva, está a demostrarse insuficiente, xa que permite que a agroindustria impoña os seus prezos e condicións. Galiza debe contar cun modelo propio de fixación de prezos e garantías de cobro. Este modelo xa exixiu no período 2006-2009 a través dos contratos homologados. Esta fórmula, ou outro equivalente, pode ser incorporada á citada lei, establecendo un marco galego de negociación de prezos, xa que o modelo productivo do noso país nada ten que ver co de outras zonas do Estado. As distintas normativas publicadas desde o ano 22 veñen a engadir novas obrigas burocráticas as que deben facer fronte ás persoas titulares das explotacións agropecuarias, que xunto coa legislación que desenvolve a aplicación da PAC no Estado español para o período 23-27 fan a vida máis difícil a quen ten actividade agropecaria como principal medio de vida. Máis obrigas e máis custos. A simplificación administrativa debe ser un obxectivo prioritario para facilitar a xestión das explotacións agrogandeiras, sen renunciar á seguridade alimentaria. As persoas que se están a mobilizar na defensa do sector agrario non precisan mans polo lombo, nin falsas promesas, nin solidaridade institucional. Precisan accións políticas decididas. É hora dun cambio nas políticas agrarias e da posta en marcha de medidas para reverter a actual tendencia de desmantelamento dos sectores productivos galegos, especialmente na provincia de Ourense. E aquí quero facer un inciso porque en Padrón hai 2 granxas de leite. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG propón os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado español a, primeiro, opoñerse ao acordo Mercosur-Unión Europea polas graves repercusións que terá no sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso dos Deputados, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea. Segundo, rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da presidenta da Comisión Europea de recortar máis do 22% os fondos destinados á política agraria común para o período 28-34. Terceiro, exixir para o novo período da PAC 28-34 unha mellora do financiamento destinado a Galiza. Cuarto, establecer por parte da Xunta de Galiza, de xeito inminente, a vacinación gratuita contra a DNC a realizar por persoal propio da Consellería antes da chegada da enfermidade ao noso país, como medida preventiva fundamental. Quinto, establecer medidas adicionais por parte da Consellería do Medio Rural para previr a entrada en Galiza da DNC. Sexto, exixir da Xunta de Galiza que as indemnizacións por animal nos casos de baleiro sanitario pola DNC estean actualizadas segundo o prezo real de mercado do gando. Sétimo, modificar e simplificar as normativas de aplicación da PAC en Galiza, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre consellerías. No Comité de Seguimento da PEPAC establecerás unha mesa de traballo específica para combater a burocratización de tramitación das axudas, permitindo a simplificación dos procedementos administrativos e a unificación de criterios. E oitavo, promover unha reforma da Lei de Cadea Alimentar con indexación e referencias a marxes comerciais non abusivas, mellorando o coñecemento dos custos de produción mediante estudos específicos e a implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións productivas. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rodríguez Conde. Adiante. Como falábamos outro día na comisión informativa, a mellor este non é o foro adecuado para tratar estes temas, pero bueno, non hai problema ningún por debatir e posteriormente votar. Dito algún dos puntos que vostede trae hoxe aquí, que estamos de acordo, como pode ser a revisión do PAC,
PAC, como pode ser xa que se está facendo tamén a vacunación gratuita de dosis e alguna outra. Pero, bueno, nós tamén abogamos e defendemos o comercio internacional, que quede claro, pero nunca a costa do sector primario galego, nin en condicións de competencia desleal. Como vostede tamén ben sabe, o Parlamento Europeo acaba de solicitar un dictame ao Tribunal Superior da Unión Europea para ver que condicións se aplican as condicións do Tratado Unión Europea-Mercosur, por lo cal, supuestamente, vai estar meses ou incluso anos sin poder levarse adiante. O que sí, o que temos claro é que os mismos requisitos, e así o abogamos, os mesmos requisitos que se piden para os produtos galegos se han de pedir por mismo tamén para os produtos españoles, para os produtos europeos e para calquer tipo de frutos, tanto requerimientos como calquer tipo de control, e iso é o que abogamos, e sempre creo que é sentido común e coherencia. Tamén nos consta que dende a Xunta de Galicia e o Goberno de España e tamén a Comisión Europea se está pedindo que non se aplique este acordo de xeito profesional mentras non se resuelven todo ese tipo de garantías, que non se cumplan as garantías aos agricultores e gandeiros recollidos no regulamento de salvaguardas. É dicir, poderíamos estar falando aquí largo e tendido, pero, bueno, a nosa postura é a que acabo de explicar e así por encima, sin chegar a unha profundidade, pero, bueno, por decirle que estamos en algún punto sí que estamos de acordo, pero en outros non. Moitas grazas. Bueno, no grupo de goberno, na comisión correspondente nos abstivemos porque consideramos, xa sin entrar a analizar a fondo da cuestión, porque excede moito a competencia deste pleno, non? Eu creo que, bueno, pues o BNG ten representantes tanto no Parlamento de Galicia, no Parlamento do Estado e incluso no Parlamento Europeo para facer valer o seu punto de vista, e eu creo que aquí deberíamos circunscribirnos un poquinho máis o que é da nosa competencia, porque isto está moi por riba do que se espera dun pleno municipal. É unha proposta que non me cabe dúbida que está realizada polo BNG e que expresa con claridade e con profundidade cal é o seu punto de vista, no que podemos estar de acordo con algúns aspectos, como tamén o está o Partido Popular, pero, insisto, este é o pleno municipal de Padrón e creo que excede notablemente a nosa competencia, e por eso manteremos a nosa posición e nos absteremos a esa respecto. Sí, claro. Bueno, 3 puntos. Primeiro, vou empezar polo último, de que isto excede a competencia do pleno municipal. Na Unión Europea hai representación política de diversos grupos, os que sacaron despois das eleccións europeas, que actúan e levan iniciativas propias de cada grupo e das que lle trasladan asociacións, grupos de persoas ou particulares. A Unión Europea toma decisións de acordo cas presións ás que está sometida. As presións veñen dende os Estados que forman parte da Unión Europea, e quen presiona a estos Estados con respecto ao Estado español en concreto son o resto de comunidades que teñen gobernos que presionan o Estado para que tome unha determinada posición, e quen presiona aos gobernos, neste caso a Xunta de Galicia, son o resto de concellos que presionan o goberno da Xunta para que dé traslado de determinadas presións cidadáns de diferentes ámbitos e aspectos. Atacar o sector agrogandeiro con un acordo como o de Mercosur suporía o principio do fin do sector neste país, incluído o que está involucrado dentro do Concello de Padrón. Como dixen, con respecto ao leite, hai 2 granxas no Concello que se dedican á explotación leiteira, e temos unha base que logo presumimos en Fitur e demais feiras
como pode ser todo o que ven do campo e o produto estrela padronés, que pode ser o pemento, pero tamén todo o produto de horta e excedentes, que tamén se están poñendo en risco. Por non falar que si o que vamos a comprar ao mercado, o que vamos a comprar á praza, en vez de vir da horta de Herbón, ven de macroplantacións de Chile, tamén afecta ao cambio climático, con lo cual tamén nos afecta a nós, porque non somos alleos ao que se supón que son os marcos de descarbonización que se supón que temos todos conscientes. Entón, é competencia do Concello reclamar á Xunta e ao Estado forzalos a tomar unha decisión con un acordo determinado en Europa que afecta directamente á poboación e á economía do Concello de Padrón? Pois eu creo que sí. Eu creo que sí. Segundo, con respecto á judicialización deste acordo en Europa, o deixou en bandexa, señor Ángel Rodríguez Conde, grazas, entre outros grupos, ao BNG, porque non me faga relembrar aquí que tanto PP como PSOE votaron en contra en Europa. Entón, estamos de acordo con unhas cousas e con outras non. Eu podo entender o posicionamento político de todo o mundo, pero a realidade é a que non está de acordo con competencia desleal nin en estos produtos nin en ningún, por suposto, nin en estos produtos nin en ningún. Entón, recoñezamos que si a carne ven de Mercosur que non están suxeitos a cuestións sanitarias, a controis sanitarios, como están suxeitos dentro da zona euro, da Unión Europea, perdón, é competencia desleal. Si ten que competir unha empresa familiar de vacún ou da igual, de carne, de leituga, do que queiras, si ten que competir con unha macroindustria de monocultivo da esplanada de Chile, que ademais ten todo mecanizado, pero estamos falando de moita maquinaria, que pode utilizar pesticidas que aquí están prohibidos, que non pasan ese control sanitario, que por encima ven sin ningún tipo de arancel, non é competencia desleal? Hombre, eu creo que sí. Eu creo que sí. E a todo isto temos que añadir que os controis sanitarios que impón a Unión Europea para todos os produtos, sobre todo o que ten que ver ca cadea alimentar, en principio, e vou a decir en principio porque eu quero pensar que é así, é precisamente por unha cuestión sanitaria. Os pesticidas están prohibidos por algunha razón, entre outras porque son tóxicos. Non só para quen coma, senón para a terra que está recibindo esos produtos. Estamos falando de mercar masivamente, porque de mel duplica a cantidad que se fai en todo o Estado, nunhas condicións sanitarias que non teñen nada que ver. Nada que ver. Nada. Entón, logo facemos campañas de merca no teu concello, mercado de proximidade, pero logo lle abrimos as portas a que o de fora poda traer a precios que non son competitivos para nada, sin ningún tipo de control, e que compitan co que está intentando levantar un negocio aquí, con todo en contra, máis toda a burocratización, efectivamente, que cada cosa que piden teñen que facer un máster. Entón, competencia desleal, por suposto, por eso, en parte, esta moción. O acordo Mercosur está judicializado e, efectivamente, a ver o que tarda Europa en xestionalo. Pero, ao mellor, se Europa
recibe a presión suficiente dos estados que teñen que votar para que directamente tumben este acordo, igual non fai falta perder o tempo en esperar unha resolución judicial. E acabamos e acollemos o problema e intentamos darle unha solución que sea acorde co que se supón é a Unión Europea. E terceiro, a competencia. Nos afecta a cada individuo en particular, pero que o Padrón, ademais, ten dúas explotacións de leite e a maior parte da súa economía familiar, digo, está baseada no agro, que se vai a ver directamente afectado negativamente con este acordo. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rodríguez Conde. Como dicía, isto entra un debate que é moi complicado, eu entendo a postura do BNG, que está defendendo en todas as instancias. Nos consideramos que aquí está poñendo riba da mesa, tamén nese acordo, uno que estuve lendo e preparándose un pouquinho, tamén hai cousas que benefician. Pero, bueno, volvo a reiterar o que dicía antes. A Xunta de Galicia solicitou ao Goberno Central e á Unión Europea que se tomen, que se apliquen todas as medidas de control e de experimentos, o mismo que se pide para calquer produto galego, español ou europeo. E iso que hai que facer. E a partir de aí podremos dicir de unha maneira ou de outra. Non todo é gris, non todo é negro, non todo blanco. Hai colores intermedios. E como esos colores intermedios, hai que ir vendo pois todo pormenorizado, porque non solamente pois, o que vostede está dicindo. Volvo a dicir, podríamos seguir aquí debatindo tempo, a competencia aplicada, que claramente cada un pode ir opinando e pode ir con súa veciña. Eu creo que a competencia local, pois, en este caso, excede. Vale, aquí podemos dar pois, unhas líneas de cada grupo a intención de que teñen de facer. Para nós é fundamental proteger o sector primario, como non, e por iso estes controis adecuados ás normativas vixentes. Moitas grazas. Bueno, sometemos entón a votación esta proposta. Votos a favor, votos en contra, abstencións, queda rexeitada. Punto sexto da orde do día, moción presentada polo BNG para reclamar que se garante un financiamento xusto e un modelo público do Servizo de Axuda no Fogar SAF. Señora Rey, adiante. O Servicio de Axuda ao Fogar é unha ferramenta esencial para garantir unha vida digna ás persoas maiores, dependentes ou con dificultades de autonomía, permitindo que poidan continuar vivindo no seu fogar e na súa entorno, evitando situacións de institucionalización innecesarias e favorecendo a cohesión social. En Galiza, o SAF naceu como parte dun modelo público de servicios sociais impulsado durante os anos nos que o BNG tivo responsabilidades de goberno na Xunta, coa aprobación da Lei de Servicios Sociais e a creación dun sistema baseado na universalidade, na igualdade de dereitos e na responsabilidade pública. Porén, este modelo foi sendo progresivamente deteriorado pola actuación do Partido Popular na Xunta de Galiza, que optou por un sistema de financiamento insuficiente e desequilibrado, trasladando unha parte crecente do custo dos servizos concellos que non dispoñen nin das competencias nin dos recursos necesarios para asumir esta carga. Na actualidade, os concellos galegos están a soportar unha maioría do gasto do SAF, superando amplamente os 200 millóns de euros anuais, mentres que a achega da Xunta resulta claramente insuficiente. Esta situación vulnera o marco legal vixente en materia de dependencia, que establece a obriga de garantir o financiamento íntegro do servizo entre a Xunta e o Estado. Os datos económicos confirman este desequilibrio. O investimento por persoa dependente en Galiza sitúase moi por debaixo da media estatal e o custe real do servizo continúa incrementándose ano tras ano, especialmente nos concellos rurais, con poboación máis envellecida e dispersa.
A Xunta de Galiza mantén, ademais, módulos de financiamento moi afastados da realidade. O prezo máximo fixado para a hora do SAF non se corresponde cos custos efectivos das licitacións, que xa superaron os 24 euros hora en moitos concellos. As propostas de incremento presentadas recentemente no seo da FEGAM, malia seren vendidas como avances, non cobren nin de lonxe o custo real do servizo e obrigan os concellos a continuar asumindo máis da mitade do gasto. A este infrafinanciamento estrutural súmase, ademais, un problema relevante de xestión dos pagamentos por parte da Xunta de Galiza que afecta aos concellos co servizo concesionado. Mentre os concellos están obrigados a facer fronte mensualmente ás facturas do servicio de axuda do fogar, con prazos de pagamento que non superan os 30 días, a Xunta liquida a súa chega con carácter trimestral, en algúns casos con atrasos de varios meses respecto ao remate do trimestre correspondente. Este sistema de liquidación e de dilatación dos pagamentos da Xunta obriga os concellos a adiantar recursos propios para garantir a continuidade do servizo, xerando importantes tensións de tesorería, poñendo en risco o equilibrio financiero municipal e provocando, en moitos casos, un incremento do período medio de pago a proveedores con todas as consecuencias administrativas e económicas que iso implica. Este modelo ten consecuencias directas sobre a calidade do servizo e sobre as condicións laborais das traballadoras do SAF. Un sector altamente feminizado que sofre precariedade salarial, un convenio colectivo caducado desde hai máis dunha década e a falta de medidas de prevención de riscos adaptadas á súa realidade laboral. A maiores, os servizos sociais municipais vense saturados por unha xestión cada vez máis complexa, sen que exista un reforzo económico ou de persoal, ao tempo que se incrementan as desigualdades territoriais no acceso ao SAF segundo o tamaño do concello ou a súa localización. O BNG defende que os cuidados deben ser un dereito garantido e non un servizo condicionado polo lugar de residencia. Para iso resulta imprescindible un cambio de rumbo que asegure un financiamento suficiente, estável e xusto, e que senta as bases dun verdadeiro sistema público galego de atención á dependencia. A orden do 2 de xuño de 2023 da Xunta fixou un módulo máximo de financiamento do SAF en 12 euros hora, asumindo o compromiso de revisar os custes e adaptar a realidade do financiamento, sen tal revisión se levara nunca a cabo. A FEGAM elaborou un informe en 2025 que reflectía a crítica situación dos concellos galegos que están asumindo máis do 50% dos custes deste servicio esencial, pois o custe medio da hora ascendía en 2024 a 22 euros hora. E as licitacións de 2025 sitúan xa o custe en máis de 24 euros, coa previsión de que este prezo continúa a alza en vindeiras licitacións, excepto en Padrón, que non está a licitar. Claro que isto... Noutros moitos concellos. Sí, pero non hai que centralizar en Padrón, pois en Padrón non está a licitar. Claro que isto, a licitación de servizo, que en Padrón brille pola súa ausencia. A Consellería, tras unha cativa proposta que contemplaba un financiamento máximo de ata 16 euros hora para o ano 28, que foi rexeitada pola Comisión Executiva da FEGAM en novembro, polo que realizou unha nova oferta de financiamento por importe de 16 euros hora para o 2026, 17 euros hora para o 27 e 18 para o 28. Esta proposta foi aceptada pola maioría da executiva da FEGAM e rexeitada polo BNG por considerala totalmente insuficiente, ao nin tan siquera achegarse a cubrir o custe real do servizo e continuar afogando os concellos galegos, tamén ao de Padrón. A oferta realizada pola Consellería de Servizos Sociais suporía pasar dos 12 euros horas que reciben actualmente os concellos a só 16 no 2026, 17 no 2028, e a 18 en 2028, 12 euros actualmente os concellos e só a 16 no 2026, 17 o próximo ano e a 18 a partir do 28. Unha proposta moi afastada do custe do servizo, que se sitúa xa hoxe en día nos 24 euros hora nas últimas licitacións e que, ademais, é prácticamente similar, con apenas un lixeiro incremento,
a proposta que a Xunta xa realizara anteriormente para o mesmo período 26-28. A defensa dos intereses municipais, tanto económicos como competenciais, exixe que as organizacións políticas manteñan con determinación posicionamentos consecuentes e ambiciosos e exerzan tamén de instrumento para cambiar o modelo asistencial das persoas máis vulnerables, universalizando os cuidados e proporcionando a todas as persoas un servizo digno e de calidade vivan onde vivan. O BNG, consecuente con esta posición, reclama que a Xunta e o Estado abonen aos concellos a cantidade de 17 euros hora con carácter retroactivo dende xaneiro de 2025, 20 euros hora neste 2026 e que asuman o 100% no 2027, até que se asuma o servizo con un instrumento de benestar social a través da creación dun organismo que permita atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas dependentes a través dun Sergas para os servizos sociais. Enténdase Sergas como un modelo de xestión. E por todo o exposto a anterioridade, polo que o grupo do BNG trae o seguinte acordo. Primeiro, reclamar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do servizo de axuda ao fogar ata acadar que a Xunta abone aos concellos a cantidade de 17 euros con carácter retroactivo dende xaneiro de 2025, 20 euros neste 2026 e que asuma o 100% dos custes no 2027. Solicitar á Xunta de Galicia que impulse un novo modelo público de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que substitúa o actual servizo baseado en horas por un modelo integral e personalizado no que se poña as persoas no centro das políticas sociais, coa creación dun organismo similar aos Sergas, máis para os servizos sociais, co que poder atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. Dar traslado desta moción á Presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería de Política Social e Igualdade, ao Goberno do Estado, a FEGAM e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza, aos concellos da comarca, convidándoos a aprobar mocións e iniciativas neste mesmo senso. Muchas gracias, señora Rey. Señor Rodríguez Conde. Moi ben. Xa sei que non me gusta, señora Rey, pero son mocións tipo que presentan vostedes. Señora. Perdón. Pois nos concellos falamos de tipos de modelos e se o seu nos consideramos que acaba de chegar un acordo firmado entre Xunta de Galicia e FEGAM, parte da FEGAM, como vostede ben dixo, a parte do Partido Socialista e o resto da Executiva están de acordo, excepto pois, o BNG. Claro, como vamos a dicir que todo o que se invirta en SAF, en dependencia, é ben invertido? Pois claramente, nos aparte consideramos que o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, pois é un dos pilares fundamentais na dependencia, como non. Pero, bueno, hai que dicir que se está traballando no bo camiño, así se chegou, primeiro non había un acordo e agora se chegou un acordo, e iso, pois, considero, ou nos consideramos que se vai, en ese caso, pois, polo bo camiño. O que dicía, con esta inversión dos 18 euros, eu creo que os concellos, que son os que teñen a competencia municipal, van a forrar, porque xa se estaba falando, outro día creo que era a Coruña, falaba xa dun aforro moi sustancial, que vai permitir pois, destinar eses cartos de aforro para invertir tamén en outros temas, pero tamén relacionados co tema social. Non sei que máis lle podo aportar, simplemente que non temos ni a competencia nin o nivel para podernos desde aquí hoxe votar a favor ou en contra ou a absterse, non vai a ter, por desgracia, ningún tipo de preventa. Moitas grazas, señor Rodríguez Conde. Bueno, no grupo do goberno, a análise, o repaso que fai aquí da situación nos parece axeitado, nos parece realista. É certo que o acordo CAFEGAM é un parche que mellora en certa medida a situación, simplemente vai a facer que en vez de ser extremadamente deficitario o servizo, pois sexa deficitario, pero vai a continuar sendo negativo, unha competencia impropia dun concello e evidentemente a Xunta debería financialo integralmente. Entón, eu espero que máis pronto que tarde todos poidamos tomarnos en serio esta cuestión e financialo como se debe, porque cada vez hai máis usuarios e usuarias que o necesitan e, dende logo, é
unha das inversións que condiciona máis as arcas municipais. Evidentemente, ningún concello, e o de Padrón tampouco vai a deixar de prestar este servicio que é fundamental, e nesto creo que estamos todas e todos de acordo. Agora ben, creo que deberíamos avanzar máis rápido por acadar unha financiación realista e agarrarse 100% e non cargalo a unha administración local que non ten esta competencia. Entón, nos, tal e como está redactada a proposta, a pesar deso que foi agregando polo camiño, pois votaremos a favor. Alguna cuestión que queira? Primeiro, creo que xa clarifiquei en máis de unha ocasión no pleno cando se fai referencia a unha moción tipo como se fose algo que negativo ou que non ten importancia ou que ten menos... Non, pero quero clarificalo porque eu creo que tamén é importante que o conxunto da cidadanía sexa consciente do que significa que un partido presente unha moción tipo. Unha moción tipo se presenta en diferentes concellos por un grupo político que así o considere cando hai un problema que non é exclusivo de un concello, senón que é un problema que comparte ou varios concellos ou unha comarca ou, como en este caso, o conxunto do país. Efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego está presentando esta moción en todos os concellos onde ten representación porque é un problema grave que afecta a través do precario financiamento que ten o servizo, repercute directamente, precisamente, nas persoas ou unha da parte das persoas máis vulnerables, non? Cando un pensa no servicio de atención ao fogar, é certo que non é exclusivo, non? Pero en gran parte se dá servizo sobre todo a persoas maiores, persoas con dependencia, que maioritariamente, e tendo en conta que ademais as pensións dentro do Estado, as galegas, son as máis baixas, pois económicamente teñen unha situación bastante precaria. O servicio de atención o SAF, o Servicio de Axuda ao Fogar, non só no Concello de Padrón, por eso é unha moción tipo, porque é un problema que afecta en maior ou menor medida, dependendo da capacidade de cada concello, pero afecta o conxunto do país. E maioritariamente, os concellos deste país, por incapacidade económica, por incapacidade de contratar, por non sacar adiante licitacións, por falta de persoal, están ofrecendo este servizo, efectivamente, pero dunha maneira bastante deficitaria. Se chegou a un acordo, sí, claro. A FEGAM chegou a un acordo ca Xunta, cos votos a favor de prácticamente toda a executiva da FEGAM, excepto as persoas do BNK que votaron en contra, e votaron en contra porque o acordo, e agora o vou a decir ca miña maneira de expresar, non? Que casi semella unha burla, non? Estamos falando que a hora do SAF vale 24 euros. 24. Non se vai asumir nen a mitad. 24 nos concellos onde teñen licitación. E un concello como Padrón, que neste momento están, canto? 4 empresas. 4 empresas dando servizo, máis a situación laboral precaria na que están as traballadoras, maioritariamente traballadoras, porque este é outro problema de país
e de Estado tamén, porque no Estado tamén pasa, é un desos traballos feminizados, donde as condicións laborais son precarias, levan máis dunha década sin convenio laboral, os salarios son baixos, as condicións son moi fastidiadas. Fai pouco tivemos que lamentar, non? O asesinato dunha traballadora do SAF. Se enfrentan diariamente a situacións moi complicadas. Hombre, creo que é un servizo que non hai que tomarse con tanta calma poder chegar a un acordo, porque eu creo que efectivamente este sí é un piar. Este sí é un servizo fundamental que se ten que aplicar. E ahora mesmo é un servizo onde a competencia están tendo os concellos, pero realmente non lle corresponde. Realmente non lle corresponde. E estamos falando de que o importe que a Xunta se compromete a financiar está incluída a partida do Estado. Porque non é que a Xunta dé esos cartos, non. É que en esos cartos, en ese prezo que está dando a Xunta, está incluída a partida que dá o Estado. Entón, é un bo acordo? Home, non. Non é. Non é. O BNG presenta esta moción en todos os concellos onde ten representación para, igual que co acordo de Mercosur, intentar facer presión para que non dar por zanxado este acordo entre Xunta e FEGAM, volver a abrir outra vez o marco de negociación e presionar para que, na medida do posible, e canto antes posible, tanto Xunta como Estado, na parte que lle corresponda, asuman o 100% do custe deste servizo. E, ademais, non só o asuman económicamente, sino que, ademais, o xestionen a través, pois, o Bloque pon o exemplo de un servizo como Sergas, pois, cando foi o bipartito na Xunta, era o Consorcio Galego de Benestar. Esa foi o primeiro paso para a creación dun sistema de xestión de dependencia. En eso estamos encaminados. Mentras o acordo non teña enriba da mesa o 100% do financiamento, o acordo vai a ser insuficiente. Moitas gracias, señora Rey. Nada, compartimos o exposto a nivel de que falaba usted de os servicios no fogar, completamente nadie creo que estea de acordo co que acaba de exponer usted das traballadoras, o servicio fundamental é necesario que é e como desempeña. Cando vostede se refería á competencia que corresponde aos concellos, se non mal me equivoco, foi unha lei aprobada polo BNG e o Partido Socialista. Quen, con esa lei, vamos a decir así, mandoulle este paquete aos concellos. É así, non? Se non me equivoco, non? Por a lei do BNG e do Partido Socialista. Baixo a creación do Consorcio Galego de Benestar, encaminhado... Señora Rey, por favor, deixe que... Estou facendo a aclaración, ademais. Deixe que Vos está preguntando. Pero que expoña primeiro a súa... Eu creo que viña dunha lei do bipartito e na cal exponía que tiña que ser o día de mañá sufragado 50% pola Xunta e 50% polo Estado de España. Por os datos que eu manexo, a Xunta de Galicia está aportando unha cuantía e, ademais, se debatido estes días no foro do Parlamento, o Bloque, cando o Partido Popular dicía que a Xunta de Galicia estaba poñendo a súa parte, pero o Estado do Goberno non estaba poñendo a súa parte, que se poñían a disposición para pelear, loitar os dous partidos conjuntamente para reclamarlle ao Estado español pois a cantidad, que estamos falando cerca de 3.000 millóns de euros, que non está aportando o Estado a súa parte, ese 50% de sufragar os costes deste servicio tan importante. Vale, pois eu creo que con isto queda dito máis ou menos. Vale, señora Rey, que... Sí, eu que me preguntaba. Mandou a medida que non bipartito. E eu volvo a decir, efectivamente, se creou o Consorcio Galego de Benestar, se fixeron estes primeiros pasos, o obxectivo final era a creación deste sistema
para xestionar os servizos en aquel momento de Benestar, estaban englobados dentro desa Consellería de Benestar, e este era un paso un pouco forzado, si é certo, pero condicionante para que se pudera levar a cabo. A lástima foi que o bipartito non revalidou. O BNG en solitario, que sería maravilloso, non revalidou e non pudo rematar ese traballo. Unha vez rematado o bipartito, entrou outra vez o Partido Popular e se agarrou a esa condición como un cravo ardendo, se cargou o Consorcio Galego de Benestar e directamente empurrou encima dos concellos este servizo que, xa digo, efectivamente foi unha condición en aquel momento para poder leválo a cabo. Ese non era o objetivo e estaba planificado para a súa corrección, non se pudo levar a cabo. E con respecto ao do Goberno do Estado, que o Goberno do Estado non dé a súa parte, efectivamente hai que reclamarlo. Sin embargo, no acordo asinado ca FEGAM, os cartos que daba a Xunta aos concellos por hora estaba incluído ese cobro do Estado. Non era, a Xunta dá isto, a ver o que dá o Estado e o resto poñen os concellos. Non. No acordo da FEGAM, esas 16 horas, 16 euros hora, estaba incluído a parte que lle correspondía á Xunta e a parte que lle corresponde á Xunta e ao Estado, independentemente de que este aportando a Xunta, porque o Estado non este poñendo. A eso me refería. Efectivamente, o Estado non está aportando, hai que reclamarlo e efectivamente haberá que facer pinza da maneira que sea para presionar, igual que en Europa, igual que con outras moitas cousas. Os concellos valen tamén para eso, para presionar as diferentes administracións e lle reclamen ás superiores o que lle corresponde. Pois sometemos entón a votación esta proposta do BNG. Votos a favor, votos en contra, pois queda aprobado. Punto séptimo da orde do día, moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular relativa á seguridade viaria. Non sei quen a vai a defender. Señor Rodríguez Conde, adiante. No término municipal de Padrón existen dúas estradas locais que transcorren paralelas ao río Xar en dirección á súa desembocadura, mentre non cambia o nome, que presentan na actualidade un estado que constitúe un risco grave, previsible e obxectivamente avallable para a integridade física dos peóns polos seguintes motivos. Trátase de vías estreitos nos que a maior parte do trazado carece de regras rúas, vermas practicables ou itinerarios peóns seguros, obrigando aos viandantes a circular pola calzada. O tránsito peonil é intenso, podemos observar calquer día, sobre todo os fines de semana, é continuo, ao trasladarse dunha vía utilizada diariamente pola veciñanza e polos deportistas para acceder á zona de lecer da desembocadura. Ademais, hai un tramo do vial polo que discurre o camiño portugués. A velocidade de circulación de numerosos vehículos é manifestamente inadecuada para a configuración da vía, xerando situacións de perigo permanente. Non existen tamén elementos de calado de tráfico, nin señalización vertical ou horizontal axeitada para advertir da presenza de peóns ou de proximidade do tramo. A situación descrita é coñecida desde hai tempos, sen que se conste a adopción de medidas correctoras eficaces, pola que siguen a registrarse incidencias con certa regularidade. Por estes motivos, e coa finalidade de garantir a seguridade viaria e evitar posibles prexuicios ao Concello de Padrón, no eido da responsabilidade patrimonial no suposto de accidentes, e polo que propoñemos a adopción dos seguintes. 1. Que o Concello de Padrón proceda a avaliar de forma urxente a situación descrita, emitindo un informe técnico detallado por parte da Policía Local e outros departamentos que poidan corresponder sobre os riscos
necesarias para a súa corrección. 2. Que se adopten as medidas inmediatas de calmado do tráfico, tales como os pasos elevados, bandas transversais, estreitamentos, limitacións reforzadas. Aquí poñemos unha serie de medidas, pero bueno, sempre e cuando sean as que ditaminen os técnicos, que son os que teñen que evaluar e decidir. Como cualquier outro elemento que a Policía Local considere efectivo para garantir a reducción efectiva da velocidade. 3. Que se instale señalización vertical e horizontal específica, advertindo da presencia de peóns e do carácter estreito e sen beirarrúas da vía. 4. Que se estude a execución de beirarrúas, sendas peonís ou bermas practicables, cando menos nos tramos de maior tránsito. 5. Que se comunique por escrito aos concelleiros e concelleiras da Corporación Municipal as actuacións previstas e os plazos de execución. No seu defecto, os motivos técnicos e xurídicos que impidan a súa realización. A raíz desta presentación, nós non tiñamos coñecemento dese proxecto que tiña por parte do Goberno, no cal foi facilitado pola concelleira en materia competente ao acabar a comisión informativa, xa que non tiñamos ese dossier. Tamén nos foi facilitado as condicións que Patrimonio tiña. Tamén me comentou que está nun proceso de que os propios propietarios poidan aportar, polo que dicía a concelleira, xa hai bastante avanzado, o cal nos satisface, porque vai na mesma línea. Non sei que máis podo dicir, simplemente que nos poñemos a disposición do Goberno para que dentro das nosas posibilidades podamos axudar ou colaborar en calquer sexa con propietarios ou sexa tamén a administración autonómica para poder desbloquear ese proxecto que podemos ir debatindo en algún momento. Eu estuve lendo algunha duda que teño, pero xa faría fora desto, senón en algunha reunión que tuve ca propia concelleira. Creo que algo bo para os padroneses utilizar esas vías que se utilizan moitísimo e bueno, espero que contar con o apoio das distintas formacións. Esperemos contar con o apoio das distintas. Moitas grazas, señora Rey. Bueno, creo que a perigosidade en diferentes pistas é algo recurrente no Concello. Tamén é certo que non é só de Padrón, afecta a máis concellos porque, bueno, a prudencia no volante, pois, a veces non é a correcta sempre. Hai máis pistas que teñen esta perigosidade, pero, bueno, ben é certo que esta sí é utilizada por moitas persoas, sobre todo para pasear, para facer un pouco de deporte e demais, non? Entón, en vista de que o proxecto está bloqueado, que aínda que se desbloquee hai que conseguir financiamento, que hai que licitar, que hai que tal, estamos falando de que aínda que mañán se desbloquearse ese proxecto non se faría en bastante tempo. Vamos a ser realistas, verdad? Ben. Poderíase, habería que falalo cos técnicos ou ca Policía Local, pero, bueno, eu creo que non sería tan descabellado utilizar, pois, non bandas fixas, senón destas que se poden sacar, que non están... Sí. Bueno, é que non sei o material, é así medio goma, medio caucho, ou que sea, non? Caucho, tal, bueno. Quero dicir que non é un petote de cemento aí colocado, que si evite pois que os coches podan coller unha velocidade excesiva, ou mellor si colocar algo, non sinalización en plan 30, porque eso xa o pon, pero o mellor si poñer algo que refliete para que un día que este oscuro
ou sexa un pouco de noite, que a luz é máis escasa, bueno, pois saibas que aí termina a pista, ou, bueno, algo que non sexa tampouco moi costoso, pero que sí que dé visibilidade e ampare un pouco pois, as persoas que vayan andando. E fago extensivo pois, ao resto de zonas que tamén son perigosas e que, bueno, que non estaría de máis poñer estos sistemas. Eu por iso me remito aos técnicos, que son os que saben. Hai expertos Sí, claro, que tampouco... E aportase humildemente pois, unha serie, pero que non se ten que es informe Tampouco policía sei local. se se poden colocar ou non, pero quero decir, algún elemento haberá que non sexa fixo, que non sexa moi custoso tampouco, e que poda solucionar un pouco o tema, porque si é certo que hai zonas donde cando vas por debaixo da ponte do desvío, aí é máis ancho, ainda hai un cacho de beira rúa e tal, pero sí que hai zonas, sobre todo despois do primeiro... Iso é do A beira rúa existe Iso en é todo. Iso é do Odro, claro. Xa, xo sei. A ver, Perdona. no, digo, é dodo, a ver, é un rollo así este cachito, vale, pero o resto no. A ver si vamos a poñer o mente de dodo e entonces no. Pero logo si é certo que máis adiante, si se estreita, tens que ter cuidado, tes ademais as torretas de da luz, que si vas andando tes que meterte máis hacia a pista, bueno, que non estaría de máis indicar con rollos luminosos ou reflectantes ou sinais así, porque a velocidade está marcada, igual que está marcada na trabanca, e dá un pouco igual. Claro. Moitas gracias, señora Rey. A ver, podría dar unha contestación dura, pero bueno, está quedando un pleno bastante conciliador, vou dar unha resposta tranquila. Xa vostede neste parágrafo, a situación descrita é coñecida dende hai tempo, creo que xa Sabía que vive aí, por esta iso. cuestión. Quero dicir, é un problema, espera, é un problema que efectivamente existe e por eso nós, como vostede adiantaba, xa encargamos un proxecto precisamente para poder comunicar con Beira Rúa, pois digamos a zona do Campo do Souto co Paseo da Constitución, non? Como vostede tamén adiantou, ten esa problemática de que dende patrimonio nos están dicindo que, bueno, algúns elementos pois non llevaron. Cousa curiosa porque existe xa Beira Rúa, non? Dese tramo de Dodro existe xa Beira Rúa, pero parece que a nós non nos queren deixar facer esa Beira Rúa dese mesmo xeito. Pero, bueno, estamos, o sea, o proxecto existe e traballaremos para que se poida desbloquear e que, efectivamente, a zona urbana quede comunicada co inicio do Paseo da Constitución, pois por unha Beira Rúa e que ese lugar, ese tramo e o conxunto pois, dese paseo poida ser transitado con seguridade, que, dende logo, é un dos lugares máis frecuentados e máis transitados polos padroneses e polas padronesas. Entón, certamente esa vía está limitada a 20 km por hora, ten unhas sinais que efectivamente son moi antigas, que compre renovar e ver se hai algún outro sistema dos que vostedes propoñen ou que os técnicos poidan determinar para mellorar, en tanto que non se desbloquea ese proxecto, pois o tránsito por ese lugar. Así que nós votaremos a favor da proposta. Non vou decir nada. Está sendo pleno... Sí, está sendo pleno tranquilo, sí. Pois non vou ser eu que... Vale. Bien. Bueno, sometemos a consideración do pleno a proposta, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Punto oitavo da orde do día, dación de conta dos decretos do alcalde do número 876/2025 o 969/2025 e do 1/2026 ao 121/2026. Punto noveno, mocións de urxencia. Non temos ninguna presentada por escrito, non sei se teñen alguna que queiran realizar de forma oral. Non.
pasamos entón ao último punto da orde do día, punto 10, robos e preguntas. Tampouco hai ningún robo, nin ninguna pregunta presentada de xeito escrito. Non sei se teñen algún robo, Venegas. Sí. Moi ben, adiante. No pasado pleno do mes de novembro, da ata que acabamos de aprobar, solicitamos o seguinte: xa que dende o BNG non somos capaces de que o Goberno nos facilite o informe sobre os traballos realizados pola empresa no mercado dominicano, rogamos se nos entregue copia do contrato ou contratos que dita empresa ten no Concello de Padrón. Rogamos de novo se nos remita contrato ou contratos que esta empresa ten co Concello de Padrón. Vale. Algún outro robo? Non, vamos a ir un a un, a ver si así o dou conseguido. Parte do Partido Popular teñen algún robo? Si temos robos horais, a instalación dunha marquesina en Estramundi, a altura de Pérez, nos comunican varios pais que antes os nenos se metían ali debaixo de onde estaba o bar e se evitaba que chovera, e agora pois cerrouse e estaban a intemperie. Foi onte a noite cando me chamaron para dicirme se había posibilidade da instalación previamente, estudiando e vendo que todo o que se está expoñendo é así, pois a instalación ali dunha marquesina. Entón sería do lado onde está o bar de pé. Do outro lado, o que pasa é que eles tenen de cruzar para este lado para esperar o autobús. Sinceramente, como tiñamos hoxe o pleno, é cuestión de seguir investigando e que se pode evitar calquer perxance. Vale, nese aspecto tamén lle digo que aí tamén é necesario repintar o paso de peatóns, que tamén o faremos. Era a seguinte. Vale. Pois moi ben. Tamén, na medida do posible, que se limpe a marquesina, xa temos traído aquí a limpeza da marquesina de Lamas. Outro día, estando ali pola zona, vendo como estaban pois, o río e tal, podemos volver a comprobar que a marquesina leva anos sin limpar. Vale? Tamén se rogamos que se procede tamén no medida posible, pois se había feito fai uns anos, nós tínhamos constancia que se había feito un informe por parte da Policía Local, fai moitos anos, creo que no bipartito estou falando, estaba aquí ainda o anterior jefe da Policía Local. Había feito como un pequeno dossier sobre os pasos de peóns da Nacional 550 e os habían catalogado por distintos tipos de peligrosidade. Pois na medida posible que se vayan dotando eses pasos de peóns, que xa sei que están na Nacional, non é de competencia municipal, pero sí carreteras autoriza a colocación de sinais verticais, sempre cando as compre o Concello, pois que se faga, que se vayan dotando os distintos pasos de peóns, en base a ese informe, non me acordo que había un informe, pois que se vayan dotando ao largo dos anos, este ano 5 ou 3, ou según se vaya dispoñendo de cuantía económica nesa partida presupuestaria, pois que se vayan dotando de señalización vertical luminosa eses pasos de peón. Esos son os nosos votos. A ese respecto, é algo que tamén nos comentaron a reunión que tivemos os vecinos de Patos, e está previsto ir implementando neses pasos de peóns de maior risco. Viron que durante o luns houve un atropelo en concreto no que está xunto ao Gran Chaparral, a pesar de que está nunha recta, pois hai condicións que determinan a visibilidade, non? Entón sí que é necesario, consideramos igualmente necesario reforzar a visibilidade deses pasos peóns. Se lle transmitiu tamén xa a subdelegación do Goberno para que tiveran en conta, entón seguiremos insistindo. Había un informe, eu non o teño, eu sei que había un informe. Si que lle pode adiantar que a persona que foi atropellada, esa rapaza de 15 anos, sigue hospitalizada con distintas fracturas. Moitas grazas. Un tema vamos. Preguntas, parte do BNG. Sí. O día 4 de decembro de 2025 reuniuse a Comisión de Seguimento da Área de Transporte Metropolitana de Santiago de Compostela, na que o Concello de Padrón estivo representado polo alcalde e que preside a Directora Xeral de Mobilidade. A problemática do transporte na nosa localidade é ampla: falta de paradas, de liñas, nula comunicación coas parroquias, sin comunicación entre as dúas estacións de tren, entre estas e a estación de autobuses, etc.
Ese foro é unha oportunidade para que os concellos traslademos as necesidades que temos en materia de transporte metropolitano, mas non temos información sobre a postura defendida polo alcalde nesta xuntanza, a pesar de que o día 5 de decembro, ao ter coñecemento o BNG desta xuntanza, presentou escrito a través da sede electrónica do Concello preguntando por esta cuestión. É por iso que formulamos a seguinte pregunta para a súa resposta escrita ou oral en pleno, en este ou no seguinte. Que demandas relacionadas co transporte público no noso Concello foron trasladadas na xuntanza da Comisión de Seguimento da Área de Transporte Metropolitano de Santiago e que resposta deu a Dirección Xeral de Mobilidade ante as demandas que se trasladaron sobre o transporte no noso Concello? Claro, lle contesto agora brevemente e lle daremos contestación por escrito porque o que fixemos foi xuntar todas as alegacións que xa presentáramos a nova proposta da reforma destas rutas do transporte metropolitano en canto a número de paradas, sobre todo o que máis nos chega que é incumplimentos de horario da propia empresa adxudicataria e algunha parada nova que pode ser necesario. Pero en todo caso, están as actas e se lle pode remitir. É certo que as actas desta reunión se aprobarán na seguinte, entón, pois, a medida que vayamos tendo a documentación se lle poderá ir facilitando. Alguna pregunta máis? Non. Pregunta do Partido Popular? Sí, non, temos aquí. Hai uns meses se habían colocado a petición de aquí no pleno uns espacios, unhas zonas de estacionamento para os abogados, Sí. Os servicios xurídicos, sobre todo para o fin de semana, no xulgado. Sí. Desapareceron, que pasou, se van a volver a colocar. Claro, se fixo, para ver como funcionaba, se puxeron ali detrás da zona de la Caixa, aquela zona azul, non? Entón, pois, non se respetaba, realmente. E máis cómodo, que nos transmitían do xulgado, que máis cómodo era poder acceder pola rúa real e estacionar xusto detrás do xulgado e o que se está facendo agora mesmo. Entendo que sí. Seguro porque se puxo en contacto comigo os abogados do oficio dicindo que antes tiñan nos de aparcar e que agora non tiñan. Eu non sei se o saben ou non, ou que os que falaron comigo non o sabían. Podo trasladar isto que estaba O dicindo. representante da quenda do turno de oficio é unha persona insistente, me consta, pero isto foi o que se transmitiu a través do xefe da policía local. E se lle transmitiu a eles. Claro, poden facer uso tanto xuíces, forenses, Perfecto, eles teñen coñecemento. detrás, na zona detrás, onde antes Sí, aparecía a policía local. E entran por rúa real. Vale. Alguma cuestión? Sí, perdón, para apuntar isto. Cal foi a resposta da Comunidade de Montes de Carcacía á proposta realizada polo Concello con respecto á continuidade do Parque Singular de Montemeda? Se llegó a asamblea ha dicho que sí, con unos condicionantes, y se está valorando ahí la propuesta por parte del secretario. Vale. Cal é o precio por metro cuadrado por ocupación de espacio público para a venta ambulante no mercado unical? Pero 60. Intervento, creo que era 0,68 metros cuadrados. 0,68, sí. 0,70? 0,68 metros cuadrados día, creo, non? Está ben, non? Sí, sí. Cantos domingos se le cobran aos vendedores ao mercado ano? Eso, No, de memoria non sei, pero contestaremos. Vale. eh, Domingos, Non hai máis preguntas. perdón, a última pregunta era cantos domingos? Se lle cobran aos vendedores do mercado unical. Vale, como outra cuestión? Pois agradezo realmente o tono deste pleno e non habendo máis puntos incluídos na orde do día, levanta esa sesión.